pequeno lugar foi onde vin un cálido luar finar a noite escura de sombras. Nun lago vidro cae Boa noite a todos. Antes que nada, dicir que esta canción foi a primeira que eu fiz para a Mocidade coa Lingua, a miña primeira canción na toda a miña vida. E esta foi há 20 anos que participei pela primeira vez na Mocidade coa Lingua, no 96-97. E claro, ten un significado especial, non? Porque é un boqueño pasada de moda, se callar, pero bueno, é moi importante para nós. Vais falar de há 20 anos que eu facía isto, mas xa há 20 anos que eu facía isto. No primeiro que eu participei foi precisamente este de 96-97, há 20 anos. E foi o principio dun longo percurso pela música, pela literatura, pela lingua, pela partilla. Foi un principio de moitas cousas moito importantes para min. Isto para Caixa. Por tanto, moitas gracias por todo, que sigades con isto, que é moi importante, moi importante, que teñades forza e apoios para seguir. Esta penúltima canción, o título foi grazas a Manolo, que me fez a traducción de Nox in Galaequia. Eu escribíme, oye, como se dice noite na Galiza en latín? Ras, contestoume a iso, gracias. Da Coordenadora de Normalización Lingüística, queremos darlles un detalliño para que lembren sempre este día, por suposto, como son músicos, pois uns paxariños de peluxe. Sobre as nubes choran máis e o mar que soa ao lonxe a podía salvar. No val a noite cae, a montaña escóndese detrás, o manto
Amigos e amigas, traslada a gratitude da dirección da asociación e da presidenta Pilar Patiño Peña por estardes aquí connosco celebrando estes 25 anos. Miguel Ríos, presidente de honra e activista a prol da nosa lingua, aló no exilio na Compostela, prégame que exprese as súas disculpas por non estar no acto. Causas familiares graves de última hora impediron. Obrigado, señor Concelleiro de Participación, Normalización, Seguridade, Tráfico, Emprego e Promoción Económica, Álvaro Montes. Obrigado, Nicolás Monteiro, en representación da CIGA. Obrigados, Davide, Olalla, Jorge, Marcos e Adriana, que son os músicos que co seu apuro, pois, síntense máis que obrigados, xa máis que parabenizados. Obrigado, Xaime Bello. Especialmente e personalmente un agradecemento polo moito que temos e que tes feito. Obrigados todos e todas. E moito obrigados aos ausentes. A Meizoso, a Brocos e a Carmena. Amigos e amigas, vou ser sincero. Chegamos a unha idade na que xa non nos podemos permitir o falarnos en reparo. E isto de falarnos en reparo, poñendo por disculpa a idade, aprendino dunha velliña filósofa que me ensinou o nome das follas do territorio, de cada corruncho, das ervas, o amor á lingua, sen recorrer a ningún tipo de explicación. Falaba galego e punto. Pero non vos alarmedes. Fago esta introducción políticamente incorrecta porque estive a punto, e digo-vos de verdad, de non escribir absolutamente nada. Absolutamente nada. Arrastraba os dedos polas teclas e na cabeciña só revolía un aquel que impedía que unha, dúas, tres letras encalladas formaran palabras. Que vos ia contar a vos? A moitos de vos. A todos e a cada un dos que aquí estades destes 25 anos. Se fostes protagonistas na medida que cada un decidiu, pero elementos imprescindibles para sermos quen de chegar a estes 25 anos. 25 anos. E milleiros de pícaras e pícaros, vos e cidadáns, médicos, poetas, líderes sindicais, políticos, en contacto coa lingua a través do cinema, da pintura, da creación literaria. 25 anos. E milleiros de pais e nais, hoxe a vos e a vos, afortunadamente algúns, outros non temos esa fortuna, ollando como era posible expresarse na lingua propia da Galiza. Que carallo, na nosa propia, na lingua de Galiza, na propia, na nosa lingua. Se lingua propia de Galicia, pois, sona moi ben, pero perdonadme que o diga, na lingua, e punto. Pero neste ferrol tan complicado para este tema. E todo iso non sería posible se non fóramos quen de tecer as complicidades necesarias en todos os ámbitos, nos políticos, nos sindicais, nos institucionais. Que vos ia contar a vos? Por un acaso non lembrades as primeiras xornadas de cinema en galego que proxectamos no Colexio Lestonal? Que para aqueles rapaces era a primeira vez que se enfrontaban a pantalla en cine en galego. Pero que principio máis amargo. Antía non anda por aí, verdad? Por si anda nel, non sei se Antía. Camiño da proxección reventou o cero e pillou a profesores e alumnos baixo aquela correntía. Chegaron como apetidos, pero veron o cine. Ali empezou o que era o cinema en galego. Que vos ia contar a vos? Por un acaso non lembrados os festivais a mocidade coa lingua na praza da Boal, en fin, lugares. Porque houve conquistas, pero houve moita historia detrás que agora, dixen, algún descoñecedes estes feitos e son 25 anos que debedes descoñecer. Ou cando a Voz de Galicia, ao día seguinte do Festival a Mocidade coa Lingua, sempre tiraban a noticia destacando o valor do español ao lado da noticia da mocidade coa lingua. Eso está aí na hemeroteca, podedes comprobarlo.
ou cando desde as cloacas nos enviaron ao grupo de homens e mulleres enganchados pola ruína que provocou a suspensión durante un ano, ou cando os grupos de extrema dereita espallaban panfletos ou pretendían obrigarnos a que tamén participaran grupos cantando en español. Acaso non lembramos a loita levada claustro a claustro para que se cumprira a lei de normalización lingüística e as consecuencias para a saúde de algún dos nosos compañeiros? Que vos vou a contar agora? Que quería que contarles? Acaso non lembramos o teatro e o seu recoñecemento como experiencia educativa así recollida no Banco Internacional de Experiencias de Cidades Educadoras e a poesía pola paz? Bueno, neste caso non do he evitado un sorriso malévolo. Algún sabedes por qué? A famosa pomba que houve que tomar un amaño con ela porque aquilo non funcionaba, non? Os 6 programas na televisión, o recoñecemento polo Consello da Cultura galega. Que queredes que os conte? Se o sabedes todo, absolutamente todo, porque fostes protagonistas. Por iso, preferí remexer de novo na memoria, esa memoria que está recollendo Eduardo Mera, que por aí anda sembrando oculto, esa memoria, as palabras que resuman e expliquen estes 25 anos, as palabras do poeta, a visión do poeta, a realidade transformada en poesía e proxectada en clave de futuro. E creo que é mellor que ninguén, e o poeta, ademais, seguro que non o sabe. Vou dar lectura ás súas palabras. Naquele momento, naqueles anos, durante moitos anos, facíamos unha memoria, publicábamos unha especie de periódico e sempre facíamos un editorial que nos chamábamos lineal. Pois na memoria realizada no ano 98, que tiña moito que ver co que contaba Adriana, que tivéramos un problema con grupos, que houbera un problema nun Jofre, se vades a hemeroteca, observedes que nos chamaban de todo na prensa o día seguinte. Naquele lineal dicíamos: un ano máis a andaina, e eu digo, e van 25, chegou a bo remate e a porto calmo e prometedor, a pesar de todo. Cargaremos as ondas das nosas ansias de voces e prontos para unha nova singradura repasaremos en silencio as fermosas palabras que a nosa mocidade elaborou para dar pulo e vida á nosa lingua, que é a razón do noso traballo e o vento que fertiliza as nosas ilusións. A pesar de que somos soñadores, ben sabemos que a vida dunha lingua non se acada ni se prolonga cos soños. Non se logra con que a lingua reciba os parabéns e os aplausos das multitudes, nin que nun golpe de expectativa o teatro cheo emociona o noso corazón e chegue mesmo a empurrar as mágoas cara fora. Non, ben o sabemos. A lingua vive porque nós vivimos e queremos, como quen arrinca pétalas dunha margarida e un primachorro das terras ortegáns, acabar no sí. No suspiro fondo e tranquilizador que desprende todo aquel que espera a saída dun camiño sen saber sequera se o camiño ten saída. Amamos a lingua e a lingua é o que amamos. É por iso que non pretendemos de ningún xeito que ninguén fique fora da nosa actividade, que ninguén se vexe privado de emocionarse coas metáforas que unha vez máis foi posible arrincar da gorxa a nosa mocidade, ben que nos gustase arrincarllas dos recunchos máis sinceros e duradeiros dos seus pensamentos. Collemos novas forzas para que, en metáforas e en corcheas, os nosos rapaces e as nosas raparigas sementen o noso ar, aunque sexa apenas durante uns minutos, da música e a poesía da nosa lingua, que é a súa lingua, a lingua de todos, e provoquen un sorriso na nosa esperanza. Antón Cortizas. E remato, amigos e amigas, permitidme que remate un pouco clásico, que remate con algo sentido no meu corazón, con un viva Galiza, viva a nosa lingua, 1000 primaveras máis para a nosa lingua. Moitas gracias.